Opa, xentiña da boa! Xa veredes hoxe. Hoxe veño emocionado non o seguinte. Veño moi contento, mirade. Co que imos a traballar hoxe. Pista. Todo isto non entra na receita orixinal. Digamos que é un complemento do que imos a traer hoxe. A receita de hoxe, a receita principal, o núcleo principal, o que ten a chichita aí rica e demais, solamente leva allo e un chile. Así en rodajiñas, en ariños, nada máis. Co resto imos frixir unhos ovos, imos facer con un pouco de azafrán, e máis un pouquiño de pemento, 12 ou picante como que irades, eu diría de 12, sí, aquí 12, porque o picante xa o vai a levar os meixóns. Hoxe imos a traballar con meixóns, 100 gramiños, nada máis. Vamos a estiralo con 3 ovos que vamos a facer e tal, e imos a disfrutar. E bueno, a quen temos que mandar a por unhos meixóns, a quen ten que remanjar os pantalóns para ir a eles. Poucos quedan, antes moitos había, e agora poucos quedan, así van de caros, que non é unha broma, Por eso digo de que, bueno, oye, outras veces facemos espaguetis cando non temos, ou as gulas estas que veñen. Bueno, chamamos por amigo, por Rafiña Durán, a ver por onde anda, a ver en que ríos, mares andará por eles. Rafa, amigo, tráenos unhos meixós, home. Está chibón, na televisao de Galicia. Sí, unha hora menos para vos. Hola, Xoanqui, que tal, amigo? Estáballe falando os amigos de Portugal. Ali está a Vilanova da Cerveira. Eu estou en Goián. Concretamente, oído na beira do río Miño. E se queres meixóns, vouche levar uns meixóns de categoría, como sempre. O que pasa é que non sei o que son os meixóns. Son anguías pequenas. Ah, anguías pequenas. Sen problema, digo eu que aquí estarán as mellores, como non. Por certo, aí che vai un chiste. Sabes onde van a ras de vacacións? A Croacia. Croacia. Estou cunha experta dos meixóns ou das angulas, decimos, non? Sí. Angulas do río Miño, aquí en Goián. Estamos con Chelo. Sí, sí. Como estás, Chelo? Ben, aquí traballando a pé do cañón. Como sempre, non? Como sempre. Popularmente coñecemos a gula. Iso que lle chaman a gula é o mesmo que a angula. Como vai ser o mesmo que a angula? Pregunto. Eu son un ignorante da vida e pregunto a experta. Eso é unha masa feita con un produto e non é a angula é a cría da anguila e a angula de peixe, vamos. O sea, a cría da anguía. Sí. E notase no sabor? Hombre, por suposto. A ti gustache? Sí, me gusta, sí. Como che gusta comer o meixón? Bueno, de moitas maneiras, a preparación de moitas maneiras. A min, como máis me gusta, é así, cocida solo co sal. Cocida e sal? Sí. Por que son tan caras? Eso é, depende da demanda. Por que será? Porque hai poucas, porque vos dicías antes que traballades o medio ano. E o resto do medio ano está cerrado o negocio? Non, nos traballamos logo conxelada. Nos traballamos fresca e despois, a partir de abril, temos conxelada. Si, traballamos conxelada. E exportades tamén, sobre todo? Non, exportar non. Exportamos en España, solo, fora de Galiza. Hai moita produción ou non? Non, e tamén cada vez nos recortan máis os períodos de pesca, entonces non sabemos, porque como non nos permiten, hai un límite de kilos, hai un límite de lúas, nos quitaron, antes eran 6 lúas, ahora son 4, entonces non sabemos realmente se hai menos por unha cousa ou por outra, pero este ano foi bo ano. Foi bo ano? Sí, as lunas que se pescaron de novembro a decembro foi boa luna, sí. E entón son as mellores, non? Deso non hai dúbida. As angulas do río Miño as mellores do mundo, vamos. Xoanqui, entón valenche, non? Como non mamaré? Pois aí chas mandamos, graciñas, Chelo. Vale. A ver que fai con elas. Xa, tenga. Aquí as temos. Jolín, isto, xa vos digo, antes moito teño comido cando era cativiño,
por Vigo, levaba meu pai con o tío Tito, e cando me puñen aí unha cafeliña de barro en Cangas. Teño comido ali, non me acordo, eu era un niño. Ahora xa hai que andarse con cuidado, porque non van baratas. Non. Bueno, vou facer esta receita porque é moi típica, non? En moitos sitios o que se acompaña é con os ovos e patacas fritidas. Despois rompese o ovo, a xema do ovo, e quedan estupendas, quedan riquísimas. Que pasa? Cando friximos o ovo, friximos a pataca, non? E despois, o que vamos a facer é, nunha tarteiriña, salteamos cun dente de allo e cos 2 chiles. E aí xuntamos o aceite da pataca, o aceite do ovo, máis o aceite dos meixóns. O que vou facer é, o ovo vou respetar e vou frixilo, non? Vamos a escoalo ben, empratalo, pero a pataca vamos a darlle un toque de sabor e vamos a quitarlle o aceite, porque quero aproveitar a parte grasa, o aceite, con todo o sabor dos meixóns. Entón, a patata vamos a facela no microondas. Podes facela cocida? Vale. Pero que pasa cando facemos cocida? Que non temos esa opción tan chula de especiar a pataca e darlle un sabor, unha identidade propia. Xa fixemos algunha vez. De feito, eu moitas veces non as fago con pemento doce, pero moitas veces boto o grego, boto o tomiño, boto outras cosiñas, entonces sale a pataca con sabor. Bueno, vamos ao forno. O primeiro que vou facer é coller aquí un anaco de pan, 3 anacos de pan, e vou ir co forno xa con eles para enfornar. Un ovo sin pan, patacas ten que levar, o ovo fritido, pero pan tamén. Ou polo menos os meus ovos fritidos tamén van con pan. Así que así. Como van 3, imos a torrar 3 anaquiños, vale? Bueno, veña, tamén así, un por si acaso. Os de por si acaso. Comer, imos comelo, E xa deixo isto. Ai, bueno, vou no deixar aquí. Prendo o forno e despois enforno co pan. 150, 160. Que vaya pouquiño a pouco, vale? Así non o torramos. O que ao telo baixo, durante a mellor 20 minutos, o que vamos a conseguir é que ese crocante non vai a quedar torrado por fora, pero sí que vai a quedar así, notas o crics, que é moi interesante. Bueno, seguimos cas patacas. Para o micro, en 7 minutos están listas. 6, 6 e medio, 7 minutos aproximadamente. Depende tamén do tamaño, de como cortemos a pataca, vale? Entón, un pratiño. Aquí, ben. Mira, puxen todo de migas. Así. E non me gusta nada. Así. E así. Para dentro. Vale. Un coitelo e acercamos aquí as pataquiñas. Evidentemente, recipiente apto para o microondas. Vamos meter un cristal, plástico, un tupper, como vexades. E despois, o que vamos a facer agora é cortar a pataca. Eu vos explico por que a corto así. Gústame, é como máis me gusta. Podedes cortala en bastóns, en dados, enteira. Podes cocer así enteira. Pero a min gústame, despois lavamos. Eu corto a pataca, cando fago microondas casi sempre, a corto como se fose para unha tortilla. Ten esas esquiniñas, mira estas pataquiñas, estas ben negras. Ten esas esquiniñas que a veces quedan crocantes, depende do tempo que lle demos. Esta está un poquinho mazadiña. Bueno, cortamos polos anos e listo. Lavamos un pouco tamén. A recarai, está casi pouco aproveitamos dela. Bueno, os feos tamén queremos estar aí, E xa sabedes, a da horta, a mazá da horta e a pataca da horta non suele ser a máis bonita, pero si a máis sabrosa, a máis rica. Cambia, Cando colles unha pataca directamente da árbore, e a navalla, quitas a navalla do bolsillo,
unha mazá, unha pataca de árbore. Tamén salen as patacas nas árbores, mi madriña. Xa vos dixen, non? Cousas peores virus. Eu na miña casa ten un árbol de centolas e outro árbol de nécoras. Son árbores especiais que nacen aí. Así, tiras unha cuncha e sale unha nécora. Ai, cantas trapalladas dicimos. Bueno, dixo eu. Vosotros ainda vos portades ben. Moi ben. Así un lavadiño. Eso é. E voltamos. Vai a ir aquí. Con esta humedade xa valdría. Bueno, teño aí un caldo. Non o fagades, Eu o teño porque o teño. O teño aí, entonces... Por que? A humidade, para humedecer un pouquiño, con esta humidade que ten aquí casi residual, xa valdría. Se collemos a pataca e non ten absolutamente nada de humidade, o que imos a conseguir é que as ondas van tirar da auga que ten a propia pataca. Vale, entón, que é o que nos vai a pasar? Vai pasar que vai quedar así toda rechumida. Entón, que facemos? Facemoslle, botamos unhas pinguiñas, dúas culleradas, unha cullerada de auga, nada máis. Pero se tedes, moitas veces vos lo digo, de que colledes na casa e cando facemos un caldo de peixe, conxelamos nas bolsiñas de conxelación de xeos ou nas bandexas de xeos, podemos ter unha de carne e outra de peixe. Entón tiramos desa cantidade, non temos por que facer un caldo. Evidentemente, agora, a humidade que vai a ter, se ten sabor a peixe, ten sabor a mar, como é este caldiño, pois moito mellor. A pataca sabe moitísimo mellor. Pero bueno, que eu non faría, eu porque o teño e porque estou na cociña, pero eu non iría a peixería a buscar un peixe solamente para unha cullerada. Non pasa nada. Vale, con auguilla vai quedar ben igual. Moi ben. E agora, os allos e os chiles van cos meixóns. Os ovos noutra sartén, e aquí imos a meterlle un pouquiño de azafrán en pó, así, unha culler e un pouquiño de pemento doce, vale? Remexemos, sal, por suposto. Bueno, tamén o fixemos moito, o de tintar a la vai. Xa me manchei. Bueno, tamén o fixemos moito, e isto saben tamén para lembralo, cando queremos unha pataquiña que este así, que este amarilla, ten outro aspecto, pois eu fajo moito para os guisos, para as caldeiradas, casi sempre o fajo esta operación. Ben, témolo. E agora, así, humedecemos, así un pouquiño, unha e media, e que non leva nin dúas. Chega, vai sobrada de auga. Con isto, o que conseguimos é que non se vaya o vapor, vale? Queda aí dentro. Un chisquiño de pementa tamén, Sí, non? Un pouquinho. Así. Moi ben. Perforamos porque senón o que vai a pasar é que hincha o vapor e acaba abrindo, non? Entón lle facemos así, que quede ben axustadiño. Vale. E ale, para o micro, andando. Xa que estou aquí tamén. Vale. 3, 4, 6 e medio.
Aos 6:30 vou volver a para aquí, vou coller un coitelo e pinchamos. Se está a pataca lista, xa retiramos. Se non, 30 segundos máis. Polo mesmo furado, xa o facemos aí. Forno, xa temos quente. Moi ben, o pan para dentro. Aquí na reixa, que me caia as migas aí abaixo, así non mancho. E aí queda, a 160. Aproximadamente, non queremos meterlle moita tralla. Moi ben, seguimos. Unha tixola para aquí. O caldo, retirámolo. Así non molesta. Para os ovos e para os meixóns. Moi ben. Primeiro, aromatizamos un pouquiño o aceite onde imos a freixir onde imos a saltear, porque isto son, literalmente, son 15 segundos o que vai a estar en contacto. Entón, onde buscamos o sabor? O sabor o buscamos no aceite máis no chile. Para iso, chega. O que facemos é 9, 8, 7, 6, 5, 4. O número 4. E collemos o chile ao final. Se lle botamos o chile agora ao principio, ao mesmo tempo que o allo, vai coller moita potencia picante. Entón esperamos a botarlo no último intre e cando lle engadimos. Outra cousa é o que temos que facer co allo, que aquí sí que ten que ir torradiño, pero con xeito, sin camargue. Xa o fixemos, moitas veces, o que lle chaman os chips de allo, non? Pois é unha cousa así, non hai máis. E para eses 100 gramos, con un allo chéjame, con un allo vai me chejar, Sí. Ben, e ben. Aí. Así. Vale, en laminiñas número 4 e para dentro. Moi ben. Isto fora para aquí. Isto con un tamén vai me chejar. Aquí teño os ovos, imos a frixilos, veña. E así os temos xa listos. Non me digades que non é doado de facer, Ahora, tamén é... Este é un prato de primeira, É un prato de primeira. Sinxelo, pero que non lle hai que dar máis voltas. Os meixos, que podemos facer? Aparte de comelos, porque o ideal é comelos así, directamente, coller prácticamente, non nos quitaba, empratamos e listo, nada máis, non? Fais o complemento dos ovos fritos con patatas fritidas, que eu non estou inventando nada. O que si dinlle unha volta, e, falando con Luís é o meu axudante, un tío cojonudo tamén, e o que sí que fixemos, dixemos, e se facemos unhos saquiños? Con unha pasta filo, collemos os meixóns, os metemos dentro, facemos os saquiños e para o forno. Pero hasta dame medo metelos no forno, porque xa existe aí unha pequena sobrecocción. Entón, é que non son 4 pesos. Outras veces sí que vos digo, fallamos, xa está, como todo o mundo, collemos, tiramos, fora e listo. Pero cuidado, que aquí hai... Isto non é unha coña. Entón, pois, aquí temos respeto. 9, ben, moi ben. Os oviños, para aquí. Isto, fora. Para frixir, aquí teño. Vale. Esta culler tamén fora. E un garfo. Moi ben. Vale, de acordo. Mirade, vou esperar. Vou frixir o último, xa cando teña todo listo, vémonos, xa co pan listo e as patacas, esos 7 minutos que pasarán para vosotros o chisco dun ollo. Agora. Vale. Chisquiño de sal. Como vos gusta, con puntillas, sin ela? Pa gusto, non? É a ciencia do ovo fritido, mi madriña querida. Vale, mirade, o que vou facer é coller e xa directamente vou empratar. Teño a pataquiña xa lista. Xa refrío un pouquiño. Mirade. E facemos a base. Deste xeito, evitamos
ese aceite indeseable da pataca frita porque imos aproveitar o do meixón, o aceitiño do meixón. Bueno, despois limpamos, vale? Facemos a cama a estes ovos. Ben e fora. Quieto. Escoamos ben. O que me comentaba ao principio, nos interesa este aceitiño. Este é o que nos interesa, o resto non. Vedes como vai, Aproximadamente levan aí bailando no número 3. Levan aí bailando uns 8 minutos, máis ou menos. O día que bajades xa veredes, cando rompades, poñemos por agora, todas esas meixóns van por riba. E aí rompemos todo. Por eso digo, ten que haber pan. Ten que haber pan, obrigatoriamente. A pataca ben, pero ten que haber pan. Mirad os alliños, vedes? A tona que están collendo, o colorciño ese marrón, eso moi, moi, moi interesante. Van a quedar con crocantiños e, por suposto, imos a ter este aceite completamente aromatizado, que tamén é a parte interesante da receita, vale? Vale. Listo. Escoamos ben. Eso, E a polo terceiro. Aí, despaciño, para que quede recollido. Bueno, outra cousa importante tamén, cando quedan recollidos, que son fresquiños. Cando son fresquiños, quedan todos aí. Si non, eu cantidad de veces inclinas a tixola, cando está o aceite ben quentiño, ou nun cazo mismamente, inclinas e xa te queda moito máis recollido. Ben. Teño aquí para retirar os allos, pero é que non os vou a retirar, porque xa me dá tempo. Era por si se me pasaban, retiraba os allos e despois incorporaban. No, pero están no punto ahora mismo para embarcar co chile e co meixón. Está no punto ideal. Entón xa non o retiro. Vou preparando as cousas. Vale? Veña, mixiras. Dalle lume. Chega así. Así. Escoamos e fora. Esa teixola, así vedes mellor o que, como traballamos aquí, vale. Vou pasar para aquí. Moi ben. A parte rica. Salero. A cantidad de chile a que vexades vos. Se hai nenos, sabe. Non o poñades, poñades menos e xa está, vale? Aí, aí e aí. E nada me parece moito. Vou a coller e vou retirar unha cullerada. Vou retirar unha cullerada deste aceite. Eso vai nos chegar, listo. Ao final van dúas, Ao final quitei dúas. Ben, e agora vinde para aquí, amigos. Vale. Tralla a tope. 9. Estes que xa teñen tona suficiente os vou retirar. Así, así, bueno, xa quedan aí. Ben, e ben. E agora que o temos xa ben a tope, embarcamos cos meixóns, damos unha voltiña e retiramos, sin máis, Non fagades máis, eu xa os probín así en crudo, directamente.
Que todo esté así en contacto un segundiño. E listo, apagamos. Quieto. Quieto. E para o prato. Amigos, amigas, hoxe imos a disfrutar aquí como romanos. Mi madriña querida. ¡Uah! Sacade o pan. Sacade o pan, por favor. Aí vai. Aí vai, cosalliños. Ahora entendedes o do aceite, verdad? De por qué se xustifica esta parte grasa aquí. Como queredes que vai a quedar isto? É que si... teño o arrecendo aquí na punta do fuciño, que cousa rica. Vémonos aí, na esquiniña da mesa, e seguimos disfrutando, vale? Aquí en riba. Agora. Hoxe cociñamos meixóns con ovos fritidos. E para acompañalos, facemos as patacas no microondas cun chisco de azafrán en pó, pemento doce, sal e pementa. Cociñamos 6 minutos e medio a máxima potencia. Enfornamos uns anacos de pan a 160 graus durante uns 15 minutos ou ata que estean crocantes. Nunha tixola, friximos os ovos e noutra douramos os allos e salteamos o chile e os meixóns. Empratamos e listo para comer. Bueno, eu trouxen para aquí xa o meu material, O meu. Contaba o meu pai naceu xusto pegado, a súa casa do río Xuvia. E contábame de que esta era moitas veces a comida dos pobres, non? Porque era o que había, non había. E ele dicía, daquelo que vivimos solo preto do mar, as ameixas, as tiñamos aborrecidas. E outras cousas que tiñen tamén medio tal, eran os meixóns. Os meixóns e sanguías. As sanguías contábame que usaba para pescalos un garfo. E que levantaba as pedras, e cando levantaba a pedra, raca. E así é como collían as sanguías, se frixían cunha pouquiña de manteiga, co que había. Comida dos pobres, río meu agora, Cuidadiño, como anda a cousa. Bueno, amigos, amigas, eu que vou espabilando, porque sei que no momento que cortemos aquí van vir gorriós a punta pala. Así que me despido ahora de vos, vale? Un biquiño, unha aperta moi grande. E ata outro día, eu quedome aquí, disfrutando deste pratazo. Espera, tócame unhas pouquiñas máis, Ale, chao, agur. E vosotros tamén, vémonos. Chao.